Por tanto, vamos a ter que o debate vaya polos cauzos normales. Bueno, como se pode ver... Tíñense o tema. Como se pode ver, son o único parlamentario a que se fan chamadas de orde preventivas para que non se sabe onde quere chegar un, pero xa non se me deixa falar nesta nova fórmula de democracia parlamentar que ten o agora presidente da Cámara. Eu o quería empezar falando da neolingua, non? Da neolingua do Partido Popular. Cando están regalándolle centos de millóns de euros de todos e todas a empresas constructoras, por exemplo, anuncian que o que queren é blindar a construción da autovía da Costa da Morte. Para eles blindar significa regalarlles, deixar de facer unha parte da infraestructura e que esta non saia máis cara do que era no seu inicio. Se utiliza a neolingua cando se di que queren contratos de colaboración pública e privada para executar autoestradas ou autovías, como pode ser a G53, porque o que eles chaman colaboración é unha privatización das nosas infraestructuras. E estes dous modelos que son lesivos para as arcas supoñen varias cuestións que son certamente perigosas. A primeira é a precarización do emprego do mantemento desas infraestructuras. A segunda é que se reducen os dereitos dos seus usuarios, que teñen moita dificultade para exercer os seus dereitos de uso en términos de calidade e equidade. Que se elimina a capacidade de control por parte das institucións destas infraestructuras. Que se reduce a calidade e a seguridade viaria das mesmas. Pero, sobre todo, que se incrementa de forma desproporcionada os costes e, ademais, se condena e se condicionan gobernos futuros da Xunta de Galicia. Hai un exemplo. Nestas tres infraestructuras que recolle a iniciativa sobre coste por este modelo pode ser de máis de 1.100 millóns de euros. E en algunhas delas se supón que o contrato vai a chegar ata 2050. É dicir, eu me vou a morrer e esa autovía seguirá tendo un contrato que moi dificilmente gobernos futuros poderán mudar. E alguén dirá, por que fai isto o Partido Popular? É que son incapaces, é que non saben o que están facendo, é que non entenden os contratos. Non, saben moi ben, saben precisamente o que están facendo. E o que están facendo é esquilmar o erario público para entregarlo a empresas amigas. O que están facendo é utilizar as infraestructuras como unha oportunidade, pero como unha oportunidade de negocio para os catro de sempre. Estamos ante buitres do público que están espoliando os nosos recursos simplemente para que estas empresas fagan o seu agosto. E é tanto así que unha das empresas implicadas neste caso é unha das empresas principais da trama Gürtel. Unha empresa que iniciou o seu entramado de carón do actual presidente do Estado, cando era unha pequeniña empresa da provincia onde ele era presidente de Diputación e chegou á situación actual. Todo eso a través tamén da súa aparición na trama Gürtel e deses mecanismos que existen nesa trama para financiar o Partido Popular. Por tanto, nós creemos que estes modelos non son os adecuados e que o que é preciso facer canto antes é voltar a modelos de contratación directa e de xestión directa das infraestructuras que permiten dúas cuestións fundamentais. Primeiro, atar os custos. Segundo, de forma moi importante, que o control e xestión posterior sexa pública e, polo tanto, sexa absolutamente transparente e, dende logo, mellorar a súa calidade e a súa seguridade. Por estas cuestións non podemos compartir estas realidades. E lle faríamos unha pregunta ao señor Alejandro, que imagino que será quen interveña neste tema. Señor Gómez. Eu tamén teño que chamar como quieres ti. No. Perdón. Procede eso, señor. Ah, procede. Bueno, pois señor, como é? Perdón. Alonso. Gómez Alonso, sí. Señor Gómez Alonso, lle fago unha pregunta directa. Si vostede coñece cal vai a ser o sobrecuste de esa negociación que mantén o goberno coas concesionarias nas autoestradas do Salnés e do Barbanza. Se vostede nos pode dicir cal vai a ser ese sobrecuste e cantos vai a costar os galegos e os galegas. Porque é tremendamente grave que se fale de inxectar dinheiro público a empresas privadas para garantizar a súa estabilidade orzamentaria. Eso non se fai ás familias. Cando as familias teñen dificultades,
Cando as persoas viven na miseria, non acude automáticamente o goberno para garantizar a súa sustentabilidade económica. Pero cando fai unha empresa, e sobre todo, cando fai unha empresa que pode estar metida nun entramado como a Gürtel, entonces sí, actúa o goberno para exentar cartos de todos e de todas para que a súa economía se vexa beneficiada. Le fago esa pregunta, a ver se me podes contestar, ou é que é verdade que vostedes tampouco saben cal vai ser ese costo oculto que vamos a ter que pagar todos e todas por unha infraestructura que ten moitísimas carencias.